San Martiño, de fai, aquí hai profesoras vosas que han falado con gente de Moaña e incluso de outro sitio que tenen estado fai 15 anos aquí ya, 15 anos, sí. Foron os primeiros, e un é un profesor da Universidade de Enrique Costa. Sí. E un que ten unha librería en Moaña tamén. Sí, a librería Pontillón. Sí, bueno, pois foron os primeiros que descubriran isto. Pois ya seguirán vindo, trouxerán aquí ni máis ni menos que estés, vindo a autocares cada vez que han querido ver estos aquí pero han vindo con máis tempo que vos. Han vindo para estar aquí 3 ou 4 días e juntábanse con gente da vosa edade de aquí de San Martiño. Se repartían en as casas, iban a dormir ali, a uns dormían en casa dun, outros dormían en casa do outro. E ha sido, pois, eu diría, un éxito. Por que un éxito? Pois porque non é nada complicado. Entenderse a xente de Galicia con os de aquí non é complicado e non só, lo diría a vosa profesora, non só porque se fala casi igual, sino porque as culturas de Galicia que coñezo, da que coñezo, non sei de outro, bueno, coñezo de outras, pero a nivel familiares e tal, a cultura que coñezo, que é na zona de Morrazos e por ali, é a mesma que nos, a mesma, non hai ningún problema. Tanto que se vai unha familia daqui, vai o matrimonio, a casa de outro matrimonio dali, dormín ali, tanto da que fai a de comer, a de San Martín, ali, como que a galega fai aquí, a comida sempre sai ben. Sí, eu creo que en cantidade tamén é igual, sino que esos es moi abundantes tamén, sobradas. Pero sí que é verdade que nos unen moitas coisas, non só, e o carácter. O que non nos une, que non acabo de entender, iso do que os galegos non nos guste falar galego, é que iso non o entendo eu. Vale, depende das persoas. Non, os de Xinzo falan todos galego. E non soy quen para dar un consello ao respecto, porque non, porque sei que tendes já unha cultura moi superior a que eu tuve, pero sei que aquí en San Martín estamos orgullosos de falar o mañego, que é unha lengua que non está reconocida como galego, pero que estamos fendo posible e ya nos respetan. A nosa fala ya está respetada. Ya non é, como dirían antes, un chapurreado. De chapurreado, nada. É unha fala que está en Extremadura. E que en un congreso que tuvemos se dixo que era galego-portugués. Aquí estuveran lingüistas de mucha importancia a nivel internacional en ese congreso. Él le diría a vosa profesora, un de él era Alonso Zamora Vicente, que estuvo, de Olinda de Coimbra, unha gran... Tamén estuvo. Pero don Alonso se quedó aquí, despois do congreso 3 días comigo, porque le encantaba isto. E é que él había feito a tesis aquí, de electorado, cando era pequeno. E se quedou aquí 3 días comigo, falando comigo, e ya era moi maior, tenía 82 anos, ya morreu. Morreu ya.